Bueno, hubo tres revoltas importantes, ¿no? Todas situadas no século XV, ¿no? A primeira delas, desde o punto de vista cronolóxico, en 1431, nas terras de Andrade, que xuntaron, crearon un exército que se dirixía cara Compostela e xuntaron xente do Bispado de Mondoñedo, do Bispado de Lugo, ¿no? Esta é un ensaio previo á Gran Revolta que afecta sobre todo as Rías Altas e os bispados de Mondoñedo e Lugo. Logo unha segunda en 1451 escasamente coñecida que aparece no Prito de Tavera Fonseca que lle chaman a Revolta dos Portos, ¿no? Sobre todo Pontevedra a ría de Pontevedra e a ría de Arousa. Entón, é moi importante porque no Prito de Fonseca as testemunhas destacan como a primeira que derrubou fortalezas. En realidad tamén hubo algún derrocamento en 1431, pero esa é a que impactou máis, non? A de 1451, a Revolta dos Portos. E, bueno, en terceiro lugar, naturalmente, en terceiro lugar, pois está a Gran Revolta de 1467, que históricamente é con moito a máis importante porque supuso a creación dun poder mandiño que perdurou durante 2 anos e, sobre todo, porque de aí saíron as derrubas masivas de torres, castelos e fortalezas no Reino de Galicia e, de seguido, o impago das rentas feudales, ¿no? Por lo tanto, aí hai unha progresión. Hubo dous ensaios previos, un no norte e outro no sur, e logo pequenos revoltas como 1455 en Ourense ou 1453 en Ribeiro, pero as tres grandes irmandades son as que dixen. Perfecto. Além da diferencia cuantitativa do tamaño da Gran Guerra en Mandiña e as outras, dirías que hai diferencia tamén cualitativa no xeito do que son, nas súas causas, orixes? Sí, bueno, primeiro hai esos ensaios, diríamos, territoriais, ¿no? Por zonas, ¿no? Citei os dous máis importantes e seguindo en todos os casos o método das irmandades, é dicir, utilizando a irmandade como ferramenta para a movilización, etcétera, ¿no? Pero fíxate tú a importancia desos ensaios. En 1431 aprendeuse o seguinte por parte dos participantes, de que ou se fai unha revolta no conxunto de Galicia ou o esforzo, digamos, resulta frustrado, ¿no? Porque xuntan un exército entre Ferrol e as terras de Andrade e Santiago de Compostela, pero logo o arcebispo Santiago de Compostela, López de Mendoza, de orixe nobiliar, co apoio do correxidor do rei Xoán II, cousa que, por certo, logo en 1467 non será así, os correxidores de Enrique IV virán a apoiar os derrubamentos e a irmandade, pero naquel momento o contexto era distinto. E resultan derrotados, non porque houbera un enfrontamento militar, senón que simplemente chegaron a algún tipo de acordo. E aí aprenderon, en xeral, no norte, pero no conxunto de Galicia, aprenderon que o se fai ao mesmo tempo en toda Galicia ou se fracasa. Moi ben. As revoltas irmandiñas suceden nun contexto que a nivel europeo non son extraordinarias no contexto europeo, non? Entón, quería preguntarte, ti como experto, se nos poderías dicir que crees que teñen de diferente ou que teñen en común tamén as revoltas irmandiñas con outras revoltas
europeas baixo-medievais ou mesmo de comezos da Idade Moderna, nas Jaquerí, de Waterloo e Inglaterra. Que as fai diferentes ou que teñen en común ao contexto europeo? Bueno, eu creo, estamos en condicións de afirmar que a revolta irmandiña é a revolta europea máis importante no século XV, polos seus resultados. Nese nivel, occidente medieval, podemos compararla coa revolta, a revolución husita, ¿no? Que efectivamente incluso chega a haber un rei husita, ¿no? En Bohemia, pero a diferencia é notable, porque o movimento husita é un movimento herético, ainda hoxe en día existe a Igreja husita, que ten un trasfondo social moi forte. Sin embargo, a revolta irmandiña é un movimento, digamos, social, e o factor religioso xoga un papel, pero subordinado ao factor laico. Eso por un lado. E logo, por outro lado, na Península Ibérica temos que facer a comparanza coa revolta dos Remensa en Cataluña. Pero claro, é unha revolta moi limitada, nin derrubaron fortaleza, nin crearon un poder propio, e polo tanto conseguiron na sentencia de Guadalupe, atraendo a Fernando el Católico a mesa de negociación que se puso do lado dele, conseguiron rematar con que le chamaban malos usos, a refeudalización no século XV en Cataluña levou a un retorno ao servilismo que rematou aí, pero máis nada. É dicir, mentras que en Galicia a refeudalización supuso o que, pues, digamos, a utilización das malfeitorías por parte dos señores para engrandecer o seu dominio. Entón se fixo un mundo moito máis vulnerable e o resultado foi moito máis revolucionario, porque sustituíron as irmandades o poder nas jurisdiccións señoriales aos propios señores, non? Que foron os máis recalcitrantes, tuveron que escapar de Galicia, e os menos recalcitrantes quedaron no exilio interior. É dicir, unha verdadeira revolución, hai que decirlo, a diferencia de Cataluña, que estuvo máis limitado no tempo. Polo tanto, eu creo que non hubo revolta europea desas características. Con Boccioppi, 1378, en Florencia, foi un movimento do povo miúdo de Florencia, etc. Un estallido, polo tanto, de tipo local, pero interesante, porque son os traballadores do sector textil que non estaban organizados en gremios, vamos, a xente común que estaba peor, ¿no? os que protagonizaron a revolta, pero así, de unha revolta de esa envergadura que tiveron a revolta irmandiña, a creación dun poder, o éxito inicial, todo eso non se deu noutro lugar de Europa e tampouco da Península Ibérica. Logo, en relación co século XVI, a revolta das comunidades e a revolta das hermanías, hai que decir, como diferencia máis notoria, que as revoltas da segunda mitad do século XV e anteriores ian dirixidos contra a nobreza feudal. Sin embargo, aínda que teña un componente antiseñorial, a revolta dos comuneiros e da xente das hermanías ia dirixida contra o Estado, contra Carlos V, etc. E aí a diferencia é moi notoria e ten que ver co cambio que se produce da Edade Media a Edade Moderna entre o século XV e o século XVI na Península Ibérica e en toda Europa. Falaches ti mesmo polas magnitudes da revolta, da palabra revolución. Efectivamente, tendo en conta o impacto da guerra irmandiña no seu contexto, tens falado moito sobre cal é
a orixe ou cal é a lógica que explica un suceso deste tipo. Non? Entón, eu queria preguntarche cal é ese fondo político. Non foi unha loita de clases na que os desposuídos intentan ir contra os poderosos, ou foi unha loita entre diferentes sectores nobiliarios polo poder, foi unha revolta feudal, foi unha revolución? Como ti nos explicarías eso así en clave? Bueno, ambas as cousas, vamos a ver, antes foi unha loita de clases entre vasalos e señores, sin dúbida, ese é o eixe central de un punto de vista global para entender a revolta irmandiña. Eso non ten dúbida ninguna, tanto si é unha consecuencia da loita de clases agravada enormemente polos agravios, males e danos que a nobreza para responder a crise do feudalismo facía recaer sobre a maioría da poboación. Eso non ten dúbida. Pero ao mesmo tempo é unha loita dos pequenos e medianos contra os grandes. Porque no ámbito eclesiástico están os clérigos e, sobre todo, os cabidos, que son os que se fan cargo da xestión de todas as diócesis unha vez iniciada a revolta irmandiña, ¿no? Sobrepasando aos señores bispos, que algúns son expulsados de Galicia, como Fonseca, e outros simplemente desaparecen da escena histórica. E logo tamén, isto dos pequenos e medianos contra os grandes aparece no ámbito nobiliario, porque a fidalguía participa moi activamente na revolta, tamén señores medios contra a oligarquía feudal que tamén retrata Vasco da Ponte no recuento das casas antigas de Galicia. Por lo tanto, eu agora de escoller o término falo de gran revolta, como tú preguntabas, pero tamén de revolución, porque os vasalos viven sin señores durante 2 anos. E iso é unha revolución moi grande, ¿no? Aparte que crea un poder propio, ¿no? En Galicia. É unha revolución moi importante porque as fortalezas desaparecen, se rehabilita unha pequena cantidad e logo os reis católicos con Acuña e Chinchilla tamén se volven a derrocar, algunhas reedificadas. Por lo tanto, sin fortalezas, sin exércitos, sin vasalos, é unha revolución que durou social, a parte de política, que durou 2 anos, entre outras causas, porque antecedeu a Revolución Francesa pois varios séculos. Novos tempos non eran chegados, pero dentro do marxen que tiña ese tránsito do século XV ao século XVI, fixeron non só o posible, fixeron o imposible, vivir sin señores durante 2 anos. E durante esos 2 anos, como organizaron o poder cando tiveron as súas mans? Como funcionaban as irmandades e como controlaron o reino durante ese tempo? Mira, con esa nos adiantamos a pregunta de a importancia da revolta irmandiña para a formación nacional de Galicia e da identidade de Galicia na época medieval. Eu creo que a revolta irmandiña é o cumio da formación nacional de Galicia na época medieval, que se inicia anteriormente coa constitución do galego, primeiro galego oral, logo galego escrito e literatura, en fin, pero que chega ao seu cumio coa revolta irmandiña, e iso é abondo desconhecido e é moi importante para o tema do reino medieval de Galicia, non? Que é a expresión, digamos, política, simbólico-política máis importante desa identidade Galicia na Galicia. A identidade, primeiro, é a lingua, toda a documentación naturalmente da Santa Irmandade está en galego, menos cando se dirixen a monarquía. Logo, nos límites, o mapa do arrocamento de fortalezas inclúe o Bierzo e a parte occidental de Asturias, pero sobre todo na creación dun poder autónomo que era Asunta Xeral Reino de Galicia, que aparece así na documentación, que temos documentadas 3
xuntanzas ao longo dos dous anos que non son xuntanzas administrativas, son verdadeiras asambleas e aí se concentra o poder militar, o poder judicial e o poder facendístico, porque ao desaparecer as rendas feudales durante dous anos queda solamente o imposto que cobraban as irmandades para o seu mantenimento. E aí se crea un poder autónomo, que eu diría incluso independente, porque teóricamente, claro, Galicia e o Reino Bizantino de Galicia forma parte da Coroa de Castela, ¿no? Pero na práctica actúan con independencia incluso do seu benefactor Enrique IV. Ben, xa que ti mesmo levas cara aí, cara o papel do Reino de Galiza dentro da Coroa de Castela, neste contexto das Irmandades, queria preguntarte precisamente por iso, polo papel da monarquía. Non está a man do rei por detrás das Irmandades para intentar quitar de medio unha nobreza que non lle é partidaria, ou o rei é ausente e simplemente son as propias Irmandades as que o invocan como pretexto? Onde está aí o rei de Castela e que papel desempeña? Ambas as dúas cousas. Aí hai unha utilización mutua. É dicir, Enrique IV, en un momento dado, chega o 6 de xullo de 1467 a autorizar e dar por voz todos os derrocamentos e pedir aos alcaides nas fortalezas que se resistían que as entregaran a Santa Irmandade, sabendo que así iban a derrubar. Pero claro, estaba en guerra civil, era o rei legítimo, pero enfrente tiña a nobreza de Castela con unha boa parte de la nobreza de Galicia en contra del, pretendendo sustituílo por o seu irmán pequeno, o rei Alfonso XII. Entón, en un momento así de vacío de poder en Castela con dous reis, simplemente Enrique IV, si quería manter o apoio de Galicia na guerra civil, pois teña que facer a vista gorda e fixo a vista gorda. Por tanto, lle interesaba políticamente que fora adiante a revolta irmandiña, que ademais golpeaba principalmente a nobreza galega, que maiormente era contraria a Enrique IV. Pero dase tamén a utilización por parte dos irmandiños do rei, porque asaltan as fortalezas ao grito de viva o rei, pero claro, non era o rei Enrique IV, que ni non nomea, era un rei imaginario, justicieiro, que decía un pouco todo eso. O que se decía un pouco nos ámbitos letrados, o que tiña que ser o rei. E logo, cando durante a revolta, Enrique IV, tan pronto empezan os derrubamentos das fortalezas, lle pide que respeten as fortalezas dos seus partidarios, como Zúñiga ou Sarmiento, neganse e derruban todas, porque non fixeron excepcións. Derrubaron tamén fortalezas dos seus líderes militares. Derruban todas. Por lo tanto, seguindo esa máxima medieval de obedezcase, pero que obedecer, pero non cumprir. Entón, se dá unha utilización mutua, bueno, as irmandades se contribuíron por omisión, porque non mandaron tropas á guerra de Castela ao triunfo de Enrique IV, e o apoio de Enrique IV lle serviu en Galicia aos irmandiños para que a sustitución do poder señorial e o derrocamento das fortalezas fora unánime e fora general. Non esquezamos, por tanto, de que ese tránsito de la Edad Media, de la moderna, de formación del Estado moderno, en Galicia ten unha características moi peculiares que influyen no resto, no que ven despois, na época moderna. E esa característica é que hai unha base popular do tránsito hacia a Edad Moderna e na desaparición, na práctica, a pesar de que se resistiron posteriormente a revolta irmandiña, de ese señor feudal da fortaleza, que en Galicia foron especialmente violentes e especialmente delincuentes, ¿no? Entón, en ese sentido, eu defendo, sin moito éxito,
pero creo que teño razón que a modernidade de Galicia non comeza cando chega aquí a Fernando de Acuña en 1480, sino que a modernidade en Galicia ten un carácter popular e comeza en 1467 cando se levanta a maior parte, a maior grande parte da sociedade con uns valores que serán claves para entender a modernidade que chega, que son de justicia, de seguridade, de paz, etc. Armada, en algún momento, pero non armada, cando había feito militares, pero no resto do tempo, nos dous anos de xestión irmandiña, as fontes dicen que se podía ir dun sitio a outro de Galicia sin sufrir un asalto, esos dous anos foron de un paréntesis absoluto da guerra feudal, a guerra entre os cabaleiros, ao que estaban todos acostumados, porque o século XV, ante todo, foi unha continua guerra entre unhas casas nobiliarias e outras. Eso rematou neses dous anos de modernidade anticipada en Galicia, que naturalmente non é recoñecida, ou ni siquiera recoñecida cando se lle deu o nome de Xunta de Galicia ao órgano de autogoberno, o Goberno Estatuto de Autonomía, a pesar do noso esforzo, nunca se recoñeceu que non nace na época dos Reis Católicos ese fenómeno da Xunta de Galicia, sino nace anos antes, coa revolta armandiña. Vou facer agora unha pregunta que tal vez non teña moito sentido. Si é así, pois dime que non me o caso, que xa está. Pero, pregúntome, que tendo en conta que as anteriores revoltas foron limitadas xeográficamente a diferentes partes de Galicia. A Grande Guerra Armandiña foi global no conxunto do Reino de Galicia. Unha pregunta que se me ocorreu agora, que nin sequera tiña aquí, pero que tal vez veña o caso, por que, tendo en conta a importancia do contexto na Coroa de Castela, na monarquía e todo iso, por que esta revolta foi tan potente no Reino de Galicia, pero non se contaxou, por que é un fenómeno estritamente galego e non afectou outras partes da Coroa, por exemplo? Bueno, primeiro, eu evitaría falar de guerra, porque, ou sea, desde que comezouse a estudiar o tema irmandiño con seriedade, se utilizou o término de conflito, revolta ou revolución, porque a guerra é outro fenómeno. Pois mira, porque en Galicia, o que foi os cambios despois da guerra Trastámara, a partir de 1360, E nove foi tan radical e naceu unha nova nobreza, como decía o padre García de Oro, tan belicosa e tan agraviante para a maioría da población que simplemente a xente estalou e fixo unha revolta que chegou hasta as últimas consecuencias, porque esas malfeitorías que facían os señores para engrosar, digamos, o seu patrimonio e responder a crisis de ingresos señoriales pola crisis do feudalismo, pois se facía desde as fortalezas. Se tú rematas coa rede de fortalezas, rematas co poder da nobreza. Entón, e por que aquí foi tan violenta, digamos, esa nobreza trastámara? Pois simplemente porque antes deso o que se daba no ámbito señorial é a hexemonía da Igrexa. Por causa do, sin dúbida, do Camiño de Santiago e do apoio da nobreza a Arcispao, Santiago e tamén aos Arcispaos e Mosteiros, etc., a hexemonía no ámbito da aristocracia señorial en Galicia estaba nas mans dos arcebispos, dos bispos, dos grandes abades. Simplemente esa nobreza que gañou a Trastámara, que gañou a Guerra Civil 1366-1369, tuvo que impoñer unha grande violencia para poñerse no centro do poder señorial en Galicia. E iso implica tamén porque por activa ou por pasiva a Igrexa na súa maior parte, con a excepción do arcebispo Fonseca, apoiou a revolta. Se explica o activismo sorprendente dos cabidos catedralicios, por exemplo, que claro, eles foran expropiados
por esa nobleza trastamarista. Y entonces, tanto en el ámbito diocesano como en el ámbito monacal, de iglesia diocesana como en el ámbito monacal. Entonces, para resolver ese problema, a nova nobleza trastamarista tuvo que actuar con mucha violencia, ocupando mosteiros y ocupando sedes episcopales. Voy a retomar por ahí, falas los cabildos catedralicios y por tanto las ciudades. Yo creo que la sociedad galega, en grande medida, cuando piensa en los irmandiños, imagina campesinos que van con sus herramientas de trabajo ahí a luchar contra los señores. ¿No? ¿Cuál fue el papel entonces de las ciudades, de la Galiza urbana de época dentro de este fenómeno? Mira, yo, primero hay que partir de la base de que a revolta de Madrid, una revolta do consulto da sociedade galega. A sociedade galega, ante todo, rural. Por lo tanto, digamos que nos exércitos e mardiños, a maioría eran campesinos. Pero tamén había mariñeiros e había artesanos. Eso é moi importante. O protagonismo, eu creo que hai que entendelo como un protagonismo coral. É dicir, a burguesía urbana toma a iniciativa de pedir a extensión, Enrique IV, de pedir a extensión da Irmandade de Castela e León a Galicia, certamente, pero nos meses se forman irmandades por toda Galicia, nos meses de febreiro e marzo, pero en abril son superados pola súa base social e comezan os derrubamentos de fortaleza. E aí a burguesía, non digamos os cabildos, pero os cabildos era un apoio máis ben externo, sinda que aí algún participou nos regulamentos, algún outro foi como en Lugo deputado irmandiño, pero a clave está na burguesía mercantil e asimilados na ciudad. Entón se adaptaron, digamos, perfectamente a esa idea que non está na Xunta de Melide, que é anterior aos derrubamentos e o único que se acorda é que hai que ceder todas as fortalezas porque eran niños de malfeitores a Santa Irmandade. Aí empeza o primeiro problema cos señores Sancho Bioa e Diego de Andrade Escapa de Melide por ese motivo que non querían entregar as fortalezas a Santa Irmandade, pero esa era a consigna. E de pronto empezan dunha maneira máis ou menos simultánea a derrubar as fortalezas que se resistían pola propia dinámica militar e un impulso deses exércitos, que eran uns exércitos maiormente de campesinos, artesanos e mariñeiros. Eso vese moi claramente no derrubamento da Rocha Forte aquí en Santiago, que é moi importante porque é onde está, ademais, o representante Enrique IV máis cualificado aquí, e un exército de 1000 persoas, a maioría de Santiago e da comarca hasta Negreira, etc. Hasta Valga, etc. E era moitísima xente, a maioría eran artesans e sobre todo campesinos. E les costou tomar a fortaleza. Unha vez a tomaron, a derrubaron, pero sin que houbera ninguna decisión política anterior. E igual sabemos que pasa o mesmo en Ourense co Castelo Ramiro. Son os dos sitios onde temos datos. De maneira que os 17.5 en Santiago van algunhas fortalezas dúas veces. Primeiro, para tomar a posesión delas, en nome da Irmandade, e segunda, derrubalas. O sea, que a burguesía se adapta moito a algo que é moi importante, que é o protagonismo social e das clases populares, digamos, de campesinos, artesáns e mariñeiros que son a maioría dos exércitos que se forman e que funcionan con relativa autonomía cando seus intereses están amenazados, que son en dous temas: fortalezas e derrubamentos e inmediatamente despois impago das rentas feudales. E é o que fixo entrar na historia a revolta irmandiña, ese protagonismo popular sin disminuir o protagonismo político da burguesía urbana. Logo hai un protagonismo militar que por parte de unha serie de cabaleiros que son elexidos como capitáns da Santa Irmandade, e logo hai un protagonismo ideolóxico de letraos moi vinculado con sectores da corte, con o cronista Fernando de Pulgar, que tiña unha especie de teoría sobre o que tiña que ser un movimento irmandiño, é dicir, en español un movimento irmandino, etc., que é un discurso laico
que justicia, paz, seguridad o papel das irmandades, etc. Pero aquí pegou moito máis o discurso religioso de tipo milenarista. Afortunadamente, temos a información que nos aporta a Crónica Santa María de Iria, donde un clérigo de coro, Ruy Vázquez, para un coengo Xunta varias fontes e fai a crónica da igrexa de Santiago, bueno, de Santa María de Iria, en un principio e interpola o que está pasando. Entonces di que a Santa Irmanda truxo Deus para castigar aos cabaleiros polas súas maldades, que quedaron desnudos como viñeron ao mundo, sin terras e sin vasallos. Entonces, digamos, unha dimensión ideolóxica que...